celébrase dende 1959 o Día Universal da Infancia. Unha data para mostrar que, por desgraza, aínda hoxe hai moitos nenos que non poden ser nenos. Por qué? Porque non poden xogar cos seus amigos, non poden ir á escola, non teñen acceso a unha sanidade adecuada, son obrigados a traballar, carecen dun fogar, non reciben unha alimentación adecuada, tampouco poden expresar a súa opinión, nin sequera dispoñer dun fogar ou unha nacionalidade. E aínda que ese día, de 1959, a Asamblea Xeral da ONU aprobou a Declaración dos Dereitos dos Nenos, non foi ata o 20 de novembro de 1989 cando se estableceu un texto legal que moitos países comprometeronse a asinar en favor dos máis pequenos. Por iso, o 20 de novembro é un día para fomentar a fraternidade entre todos os nenos, nenas e adolescentes do mundo e promover o seu benestar con actividades sociais e culturais e, sobre todo, para mostrar ao mundo e aos principais líderes políticos que hai moitos e moitas que aínda non gozan de dereitos e viven en situacións devastadoras. Hai que traballar para que todos, independentemente do lugar ou as condicións que necesen, teñan un futuro mellor. Por iso, hoxe todos imos ser azuis para reivindicar e pedir aos gobernos que garantan os dereitos da infancia máis vulnerable. E preguntaredes-vos por que azuis? Pois porque esta é a cor de UNICEF, a Axencia das Nacións Unidas que traballa para garantir os dereitos dos nenos e nenas. Propoñemos-vos que pintedes a cara ou as uñas de azul ou que vistades desta cor, como un acto para reivindicar que se cumpran os nosos dereitos. Entre todos podemos defendelos e que ninguén nos quite.